polígono santiagués da Sionlla, as noites transfórmanse semana tras semana nun circuito improvisado. Entre fume, co enxordece de ruxido dos motores como banda sonora, centos de persoas reúnense en concentracións multitudinarias de vehículos. Quen foi, descríbeas deste xeito. Prácticas ilegais e unha conducción temeraria, claro. Despois toda a xente que falamos de centos de persoas ali para ver o espectáculo, claro, están colocados de forma que é moi perigoso, porque calquera coche que se salga un mínimo vai arrollar un montón de xente. Pois a veciñanza está farta xa de aturalas. No polígono está habendo unha situación totalmente incorrecta, ilegal e peligrosa.